imos que información deportiva. O Real Club Náutico de Portosín pechou con éxito o Campeonato de España de Ilka Master, marcado polo dominio de José Luis Doreste e Carlos Martínez nas categorías Ilka 7 e Ilka 6. Portosín converteuse esta fin de semana no centro da vela Máster estatal coa celebración do Campeonato de España de Ilka. Mais de 60 regatistas participaron nunha competición condicionada polo vento nas primeiras xornadas, pero que puido completar 4 mangas grazas ás boas condicións do domingo na ría de Muros e Noia. O gran protagonista foi José Luis Doreste. O regatista canario de 69 anos dominou con autoridade a categoría Ilka 7, sumando 4 primeiros postos e demostrando un extraordinario estado de forma. Na clase Ilka 6, o murciano Carlos Martínez Marcos mostrouse tamén imparable, con 3 vitorias parciais e un terceiro posto, proclamándose campeón da categoría. Entre os deportistas galegos destacou Lucas Lorenzo, de Monterreal Club de Yates de Bayona, premiado en Apprentice Master, e tamén a viguesa Marina Couñago, do Real Club Náutico de Vigo, vencedora en Máster feminino. A entrega de premios celebrouse no Real Club Náutico de Portosín coa presenza de representantes da Xunta, do Concello de Portodosón e da Federación Galega de Vela.